Dualidade coa navalla e a ameixa en Aguiño. A primeira está a ter bons prezos, mentres que a segunda escasea e apenas está a dar ganancias aos profesionais. Novembro e decembro son 2 meses nos que o percebe ten un gran peso en Aguiño, pero non todos os días se extrae este ouro negro das rochas, polo que os profesionais teñen as opcións de ir á navalla ou á ameixa para manter a actividade. Cando non imos ao percebe, compaginamos ca ameixa ca navalla. Ameixa moi mal, moi pouca, e despois, ainda por riba, os precios tampouco non están sendo moi bons, están indo por baixo dos 20 euros, está quedando a ameixa, é un precio malo. E de navalla, hasta aquí nos estuveron vendo moito, e os precios sí que de navalla acompañan, están indo precios de 20 euros e incluso por riba dos 20 euros. Que lamenta o rumbo que está a tomar a ameixa no referente á cantidade e o seu valor. Moi mal, despois por encima os precios non acompañan, é un ano malo para o sector do marisqueo da ameixa. Pasa por baixo dos 20 euros, e a roja está levando un precio bo, casi vale como a blanca, está rondando os 18, 20 euros, pero non hai tampouco. A especie que se mantén e non está a fallar polo momento é a navalla. Si, a navalla é un produto que prácticamente se aguanta todo o ano, un precio bo. E canto máis agora que o resto da cofradía están traballando ao marisqueo, á ameixa, Noia á ameixa, Ribeira tamén andan á ameixa, entón os quimos por semana á navalla, si, nos está por riba dos 20 euros. De cara ao Nadal, os profesionais agardan que o seu valor siga incrementándose nas poxas.